Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos adiante ca información en esta xornada de mércores, día 10 do mes de xullo, na radio e na televisión de Cerceda, si queren tamén en internet, en rtvcerceda.com. Hoxe imos a falar de festas esta fin de semana, venres e domingo. Hai festas en varias parroquias do Cerceda. En este venres en Meirama e o domingo na Silva. Deso falaremos e do calendario festivo destes próximos días no Concello. Tamén recordamos que se organiza un campamento digital de informática para nenos de 9 a 13 anos, gratuito. Sigue aberto o plazo durante todo este mes para anotarse nas actividades deportivas e culturais, pero tamén para os cursiños de informática e de uso e manexo do móvil, tanto para adultos como para nenos. Falaremos das subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas culturais e AMPAs. Esta semana remata o plazo e recordaremoslles a noticia desta semana. O Día das Letras Galegas do ano que ven vai dedicado ás cantareiras e a poesía popular oral, entre elas, entre as 7 mulleres, 2 mulleres de Cerceda. Deso falaremos, da recollida de plástico agrícola para o próximo luns, da ITV de maquinaria agrícola para dentro de 2 semanas, a finais deste mes, na Silva. Siguen as quendas dos campamentos urbanos de verán que organiza o Concello, quedan aínda 2 por celebrarse, están a tempo se alguén quere de ocupar algunha das plazas vacantes. Lembramos o programa de turismo do Inserso que volveu a abrir de novo o plazo. Recordaremos esa cadela extraviada que aínda non se atopou, a ver se hai algunha nova noticia, do horario de verán do Punto Limpo e tamén do programa de benestar en balnearios da Xunta, que ten o plazo aberto. Por último, no tempo, hai unha lixeira melloría para mañán, pero seguimos con tempo que non é apropiado para o mes de xullo, onde seguirá habendo nubosidade e as temperaturas non serán moi altas. Comezamos a crónica da xornada falándolles de festas, porque esta fin de semana que ven xa hai festas en varios puntos do Concello de Cerceda. Hai, en este caso, unha actuación musical no albergue, na antigua estación de Cerceda Queixas. Aí, ás 7:30 da tarde, este venres, hai tardeo con música co grupo Los de la O. E logo hai unha cita importante tamén este venres, día 12 de xullo, donde a Comisión de Festas da parroquia de Meirama organiza o Meirama Sound. Será a partir das 6 da tarde, con xogos tradicionais para todos e o primeiro concurso de tortilla de Meirama, con degustación para todos os asistentes e tamén música co DJ Teo. E xa pola noite deste venres en Meirama estará a Orquesta Combo Dominicano e un DJ, así que cita para os amantes desta orquesta e da festa e da tortilla en Meirama este próximo venres, día 12. E máis adiante, o domingo que ven, San Cristobo na Silva, domingo 14 de xullo se celebra na Silva o tradicional San Cristobo, con misa solemne ás 12 do mediodía na honra ao San Cristobo e de seguido a procesión polas rúas da Silva dos vehículos engalanados. Haberá premios para o mellor camión, ciclomotor, tractor turismo e furgoneta ou furgoneta engalanada. Tamén haberá sesión Vermú, coa Orquesta Galia, e se vai a dar paso a un gran xantar popular no campo da feira Baixo Carpa, no campo da feira das nenas Baixo Carpa, e será, insistimos, ali, no campo da feira. Se alguén quere aínda un rezagado, intentar conseguir un ticket para o xantar, pode acadalos con os membros da comisión. En este caso poden chamar ao teléfono 679 96 25 36. Pola noite hai unha gran verbena coa Orquesta Galia. E logo máis adiante, o Carmen en Rodís. O martes 16 de xullo se celebra o Carmen en Rodís, donde o equipo de fútbol do Rodís e a Asociación Carballo Jordo organizan o Carmen en Rodís. A unha hai misa na honra Vixen do Carme. Antes da misa e antes da sesión Vermú e durante a sesión Vermú actuará o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda. Na sesión Vermú a continuación tamén estará a Orquesta Fuego Galicia, que será que se encargue tamén pola noite da verbena. Insistimos, eso o martes 16, Carmen en Rodís.
E xa para rematar o mes de festas, do mes de xullo, están as festas do Carmen en Cerceda, que son os días 19, 20 e 21 deste mes de xullo, 3 días que comenzan o venres 19 con misa solemne a 1 do mediodía na honra Virxen de Fátima e a sesión vermú a cargo do grupo Dilema. Pola noite verbena con a Zona Cero e con disco móvil impacto co DJ Sonic. O sábado 20 volve a misa a 1 da tarde na honra Virxen do Carmen e na sesión vermú do sábado estará Alborada e na verbena estará Alborada e París de Noia na verbena do sábado 20. E o domingo 21 hai misa a 1 na honra ao Santísimo Sacramento e na sesión vermú e na verbena estará Tania Beiras. Por último, o Cochiño, a festa gastronómica, será o sábado 27 de xullo. Mais adiante haberá máis festas das que iremos lembrando a medida que se vayan achegando as datas. Cambiamos de tema a falarlles agora de un campamento digital que organiza o Aula de Informática de Cerceda, o Aula CEMIT, para nenos e nenas de 9 a 13 anos. É unha actividade gratuita que se poden anotar. Será do 29 de xullo ao 9 de agosto. Do 29 de xullo ao 9 de agosto, de luns a venres, en horario de 10 da mañán a 1 da tarde, no Centro Cívico, no Aula CEMIT de Cerceda. As inscripcións poden facelas directamente ali pola mañán, de 8:30 a 2, no Aula CEMIT de Cerceda, no Centro Cívico, ou se queren por WhatsApp, no teléfono 644 52 99 90. Ímonos a outro tema, a lembrarlles que tamén durante todo este mes de xullo está aberto o plazo para anotarse as actividades deportivas e culturais que promove o Concello de Cerceda ao longo de toda a temporada que ven e tamén para os cursiños de informática. Durante todo este mes de xullo está aberto o plazo para anotarse nestas actividades deportivas e culturais que organiza o Concello durante a próxima temporada e poden apuntarse polas mañáns no rexistro do Concello de xeito presencial ou por sede electrónica na páxina web www.cerceda.org. E por outra parte tamén están abertos para os cursos de informática e de uso e manexo do teléfono móvil, que en este caso son gratuitos. Hai cursos para adultos e para nenos. En calquera caso, tanto os de informática que son no Centro Cívico se realizan tamén en Cerceda e na Silva. En canto aos cursos de aprender e usar o teléfono móvil se organizan en diferentes locais sociais espallados por todo o Concello, na Baixa, na Silva, en Cerceda, en Encrobas, en Meirama, en Queixas, en Rodís ou en Xesteda. Máis temas. Agora lles falamos, despois deses cursos, do Día das Letras Galegas, porque a Real Academia Galega elixiu o Día das Letras Galegas do vindeiro ano 2025, que se vai a dedicar ás cantareiras e a poesía popular oral personificada en dúas mulleres de Cerceda, entre outras. A Real Academia Galega anunciou que quen vai a recibir a homenaxe como parte do Día das Letras Galegas no próximo ano, día 17 de maio de 2025. Se vai a dedicar ás cantareiras e a poesía popular oral. A homenaxe está personificada en 6 mulleres galegas, creadoras e transmisoras de arte e beleza. Entre elas, Adolfina e Rosa Casás. Adolfina Rosa Casás Rama, que son de Cerceda, en este caso son de Vila da Iglesia. Adolfina e Rosa, dúas mulleres que naceron na Vila da Iglesia, tía e sobriña, recibirán este merecido recoñecemento pola súa contribución á cultura galega, transmitindo unha tradición centenaria a través da súa música. Ademais, temos a sorte de poder contar con moito material para lembrar a súa obra, como que difundiu o seu neto, o neto de Rosa, Ricardo Casás, que fixo algunha das 32 grabacións de Adolfina e de Rosa, que ademais recolleron e transmitiron Dorothy Subart, unha musicóloga que percorreu Galicia a finais dos anos 70 xunto con Antón Santamarina para recopilar 1800 melodías e textos do repertorio popular galego. Estas 32 grabacións están disponibles no Museo do Pobo Galego para calquera persoa interesado en escoitalas. Máis tema da actualidade municipal. Falámoslles de que estamos nos últimos días. Este venres é o último día para solicitar as subvencións municipais para deportistas, entidades deportivas e culturais e tamén para AMPAs. O prazo é para este venres día 12 de xullo, será o último día.
poden solicitalas se queren por sede electrónica na web municipal www.cerceda.org ou presencialmente na planta baixa da Casa do Concello, no rexistro. As bases están publicadas na web municipal. Se queren ter máis información, tamén poden chamar directamente ao teléfono de Servicios Sociais, o 981 68 60 68. Cambiando de tema, este luns que ven hai unha nova recollida de plástico agrícola que organiza o Concello de Cerceda de xeito gratuito para intentar que todas as, en este caso, as granxas, as explotacións agrícolas e gandeiras do Concello teñan este servicio de xeito gratuito, facilitándolle así a labor. Pois ben, esta recollida de plástico agrícola volverá a facerse o vindeiro luns día 15. O procedimento sigue sendo igual que nas anteriores ocasións. Os interesados deben chamar ao teléfono de Medio Ambiente 881 04 67 76 para solicitar o servicio indicando a cantidade de recoller e os datos do punto de recollida. O plástico debe estar nun lugar que sexa accesible para o camión encargado da carga con grúa. Debe estar tamén limpo e atado en fardos. Por outra parte, se vostede quere pasar a revisión da súa maquinaria agrícola, que sepa que a ITV de Maquinaria Agrícola vai a estar dende o día 26 ao 31 deste mes de xullo na Silva, no campo da feira da Silva. Se alguén quere pode pedir cita previa no 902 30 90 00 que ten custe a chamada, ou se queren de xeito gratuito na página web www.sicitv.com. Comezou xa a segunda das quendas dos campamentos urbanos de verán que o Concello de Cerceda organiza para rapaces ao longo da época estival para a conciliación das familias e unha alternativa de ocio para eles mesmos. Dirixido a nenos e nenas escolarizadas ata 14 anos, teñen lugar de luns a venres de 9 da mañán a 2 da tarde no centro, en este caso no centro cívico, na Polideportiva Municipal, e fan saídas tamén, por exemplo, o parque acuático. Incluye merenda a media mañán e os que queiran o horario ampliado que de 8 a 3 tamén terán o almorzo. O campamento se desenrolará na Polideportiva Municipal, como decíamos, no centro cívico. E actividades de todo tipo. Nestes intres comenzou a segunda das quendas e quedan pendentes a terceira quenda que vai do 23 de xullo ao 6 de agosto e a cuarta quenda que vai do 7 de agosto ao 21 de agosto. O precio por quenda é de 50 euros. No caso do segundo irmán serían 30 euros e se se quere o horario ampliado é de 70 euros que teñen que inscribirse a anotarse na planta baixa do Concello, no rexistro ou nos servicios sociais para as dúas quendas que aínda quedan. Lembramos tamén que abriu o plazo para o turismo social do Inserso para as novas solicitudes. Todos aqueles que xa o fixeran en anteriores anualidades, que sepan que xa non o teñen que facer, só para aqueles novos que se queran incorporar ás viaxes do Inserso. Hai un plazo aberto ata o 22 deste mes de xullo. Persoas residentes en España que reúnan os requisitos de ser pensionistas de xubilación ou por invalidez da Sistema Nacional da Seguridade Social. Se queren ter máis información ou que lle axuden a tramitalos, poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais no teléfono 981 68 60 68 ou na terceira planta da Casa do Concello. Un día máis recordámosles unha cadela extraviada que están buscando e que de momento non atopan, a ver se seguimos entre todos conseguir atopala. Desapareceu xa fai máis de unha semana, foi en Gosende, responde o nome de Yalma, é moi cariñosa, aínda que desconfiada, en este caso con descoñecidos. A cadela ten microchip, se alguén pode ou sabe algo dela, pode chamar ao teléfono 635 37 19 42 ou poñese en contacto con nós, ca Radio Televisión de Cerceda no 981 68 53 54. Os que nos sigan a través da televisión poderán ver imaxes da cadela. Máis temas, o punto limpo de Cerceda que está ubicado no polígono industrial e no que deben depositar ali os residuos voluminosos que polo seu volumen ou polas súas características non poden ir nos colectores habituais, ali deben depositarlo. Pois ben, o punto limpo ata o 30 de setembro ten o seguinte horario: martes e xoves pola mañán de 9:30 a 1 e os sábados pola mañán de 10 a 1:30.
Tamén para ir rematando, recordamosles que volveu a abrir o prazo para o programa de benestar en balnearios da Xunta de Galicia. O prazo remata o 17 deste mes de xullo, así que deben darse presa. Está aberto as inscripcións para solicitar praza na 10ª edición do programa de benestar en balnearios que ofrece estadías en 15 establecementos de Galicia. En calquera caso, se aumentan as plazas a 1.200 e tamén aumentan os meses. En este caso se poden disfrutar de xullo a decembro. Está destinado a persoas maiores de 60 anos e se ofertan estadías de 10 días en réximen de pensión completa en 15 establecementos de toda Galicia. Xa rematamos co tempo que nos di Meteo Galicia para mañán e continuaremos durante mañán xoves ca influencia das baixas presións con unha situación na que mañán agardamos ceos con abundante nubes, mellor dito, e chuvias febles, que serán máis probables no litoral atlántico. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán frouxos de componente sur con algún intervalo de moderado en este caso na costa da Coruña. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.